O que é importante é que este diferencial se traslada a toda a economía española. O Reino de España sufre este diferencial, pero os bancos sufren este diferencial ou máis. E según sexan máis pequenas entidades e menos solvente a entidade, máis alto diferencial ou simplemente se cerra o crédito. Ben, as raíces do problema, 3. A débeda externa son, como vimos aí antes, 1,75 billóns de euros. Os vencimentos anuais, vamos supoñer que é do 20%, é unha hipótesis razonable, serían 0,35 billóns de euros. Por lo tanto, os xuros, o 5,5% de renovación anual, costan uns 20.000 millóns de euros. 20.000 millóns de euros de xuros. Naturalmente hai que devolver, eso xa tesoría. E cada punto diferencial son 3,5 miles de millóns de euros. 3.500 millóns de euros. Por lo tanto, 2 ou 2,5 puntos significa 8, 9 mil millóns máis por encima do que costaría se nosa economía tuvese unha consideración como a alemana, que podría ter. Estamos no sistema euro e con tempo suficiente, se non presionáramos os mercados financeiros, isto non está en absoluto nunha situación apocalíptica. Estes son os datos. Por lo tanto, cada punto costanos 3,5 miles de millóns de euros. Ben, entramos no segundo escenario. A CNG é un patrimonio económico galego. É froito de 168 anos de aforro galego. A primeira entidade financiera que se creou en Galicia de aforro foi a Caixa de Aforros e Monte Piedade de Coruña en 1842, quebraba en 1861. A continuación, volviu a aparecer outra Caixa de Aforros, Monte Piedade, en 1876, e en 1943 entrou xa neste proceso de fusión que conduciu a Caixa Nova de Galicia. Por tanto, unha entidade nacida en 1876 está neste momento no ADN de o CNG, pero xunto con isto está a de Santiago, que era creada en 1880, está a de Vigo, creada en 1880, está a de Lugo, creada en 1897, está o Círculo Católico de Ferrol, creado en 1902, etc, etc, etc. Hasta chegar ao momento hoxe que son 77.000 millóns de euros, pero isto está baseado en 168 anos de aforro de galego, de xente nominada, e de xente, ademais, que xestionaba isto sin ningún título de propiedade, eran xestores puros, e estenderon os beneficios de aforro a toda a xeografía galega como coñecemos. Ben, nesta diapositiva que vos poño aquí é o estrés test, o test de estrés a que someteu o Banco de España a totalidade das entidades financeiras españolas. Eu aquí seleccionei da información que provee o Banco de España, que é moi rica. No Banco de España hai información estadística para parar un carro. Podes encontrar prácticamente todo. Ben, aquí temos nos tres test do 23 do 7 de 2010, onte, como quen di, resulta que o que fixeron foi o seguinte: dar por suposto que as entidades financeiras estaban nunha situación que de momento se podía manter, pero que podían vir impactos moi fortes. Impactos en función de que se deteriorara a carteira, de que se restringiera o crédito, etc, etc. E marcaron un escenario complicado, un escenario árido, para ver se resistían esta posibilidade. As que resistían esta posibilidade podían sair adiante, e as que non ofrecíanlle as posibilidades de que o FROB, un fondo creado a tal fin, financiara a consolidación da solvencia destas entidades. Como saíron paradas as dúas grandes entidades galegas? E digo das grandes entidades galegas, e eu admiro as dúas: ao Banco Pastor polo que ten de compromiso co país, e a Caixa Nova de Galicia por ser a culminación do aforro galego. Ben, os activos deteriorados son uns 66.000 millóns de euros, e que en aquel momento os activos deteriorados nun escenario estresado eran uns 6.000 millóns aproximadamente na Caixa Nova de Galicia, e no Banco Pastor duns 30.000 millóns de activos. Os activos deteriorados eran de orden de 2.700 millóns aproximadamente. Ben, en risco soberano, porque tiñan riscos de débeda que compraran con países alleos, había que sumarlle 1.300 millóns máis de deterioro a Caixa Nova de Galicia, 245 aquí o vedes ao Banco Pastor. Total, que o deterioro bruto total
estimado en este escenario estresado, xa digo que non era a situación real, sino estresada, era de máis de 7.000 millóns de pesetas de deterioro nos activos de Caixa Nova de Galicia e de uns 3.000 millóns aproximadamente no Banco Pastor. Mientras tanto, os recursos disponibles, os recursos para facer frente a isto, eran provisións específicas, genéricas, plusvalías, tal, 4.000 millóns por un lado, 2.000 millóns por outro. Había un deterioro neto, por lo tanto, de 3.100 no caso de Caixa Nova e 816 negativos no Banco Pastor. Caixa Nova de Galicia, en activos ponderados por risco, 66.000 eran os activos totais, aproximadamente, estes son cálculos algúns feitos por mí, e outros activos ponderados por risco, en aquel momento era de uns 47.000 millóns de pesetas. Tiña un TIR 1, que digamos, os fondos propios sobre os seus activos ponderados de 5.000 millóns, un TIR adverso, é dicir, reportándolle os 3.000 estos de deterioro neto de solo 1.800, por lo tanto, a cobertura con fondos propios baixaba do 10,7 ao 4%. E, naturalmente, como había que chegar ao 6% e non se chegaba, houve que recurrir ao FROB. O FROB prestoulle 1.162 millóns, o cal o TIR adverso este de 4,7 realmente foi pre-FOB, pasou a 7,2. Entonces, salvouse a situación, pero atención, volvo a insistir, nun escenario deteriorado, nun escenario onde se supuñan condiciones extremadamente adversas, e descontando este asunto, creouse adecuado e foi razonable pedir prestado 1.162 millóns, por certo, a un tipo de interés do 7,5%, que non é un asunto regalado, que de alguma maneira disuasorio, de maneira que tiñan que espabilar as entidades financieras que querían pedir isto. Pediuse 7,2. O Banco Pastor, sin embargo, aínda no escenario de risco, terminaba o seu TIR 1 no 6%. É dicir, o Banco Pastor, sin necesidade de recurrir ao FROB, mantívose exactamente na liña que exixía en aquel momento o Banco de España para declarar solvente unha sociedade e, por solvente, insisto outra vez, entendíase capaz de soportar unha tormenta financiera como a que se diseñaba no escenario de estrés. Ben, o sistema financeiro neste momento, despois dos tres test, era o seguinte. Primeiro hai un grupo importante que é o Santander, o BBA e o que aquí se chamaba Júpiter, ou se chama de outra maneira, porque isto é simplemente Caja Madrid, que tiñan, o Grupo Santander ten prácticamente un tercio do total dos activos do sistema financiero español. Un tercio os ten o Banco Santander. Un 15% os ten o Banco de Bilbao. Un 10% os ten Caixa Madrid. A continuación ven un segundo tramo tamén importante, donde aparece la Caixa encabezando, la gran agrupación, a gran Caixa da Fornos Catalana, que temos 7,9, base que logo veremos que é un grupo SIP formado por Cajastur, que temos 3,9, a continuación ven o Banco Popular Español e Sabadell. Ben, hai un terceiro tramo donde veñen unha serie de entidades importantes e outras que non teñen trascendencia ninguna. Naturalmente, a Caixa de Estalvis de Pollensa, neste momento está nun SIP, ten o 0,0%, está en centésimas do sistema financeiro español. Pero, en cambio, aquí vedes Breogán, que como se chamou con moito sentido de humor desde o Banco de España, a fusión galega, ten un 2,3% dos activos financeiros do sistema español, igual que o Grupo Diada, que é Caixa Cataluña, que é outro grupo importante. Por tanto, nós estamos ben situados nunha zona alta da tabla dentro do sistema financeiro español, tendo en conta bancos e caixas. Ben, ora, cal é o mapa do aforro perante o Ministerio de Economía e Facenda, o desafío que acaba de lanzar? Primeiro estamos falando do sistema caixas, o banco financeiro, que é a unión de Caja Madrid e Bancaja, fundamentalmente, que ten uns activos de 337.000 millóns de euros e un FROB comprometidos de 4.500 millóns. Ben, o seu core capital é de 7,1%.
despois destes 4.500 millóns que pediu o FROB. A continuación ven o Grupo La Caixa, que ten 260.000 millóns, pero que ten o 8,6 de core capital, de capital básico sobre activos ponderados, e non pediu nada de FROB. Por tanto, moitísimo máis saneada. A Caixa de Madrid e o Caixa en moi mala situación financiera, e o Grupo La Caixa é unha caixa en situación moi sólida, pero os dous mandan o sistema financiero e os dous mandan a CECA. E os dous entraron naturalmente na negociación da saída a estas circunstancias junto co Banco de España e que vicepresidencia primeira. A continuación ven a Cataluña Caixa, que é a Caixa Cataluña, Tarragona, Manresa e alguna outra, que ten 79.000 millóns de activos, 1.250 aproximadamente como a nós de FROB comprometido e un 6,62%. E ora aparecía Nova Caixa Galicia con 77.000 millóns como vedes de activos, algo moi parecido a Cataluña Caixa, 1.162 de FROB comprometidos, e aparecía neste momento o 6% de core capital. Outro día li, e non me extrañaría, porque os seus xestores non dan información ninguna, creen que están dispensados de informar a sociedade galega a cal se deben, a cal van a pedir capital dentro de pouco tempo, que o core capital está como un 5%. É posible, porque seguramente os colleu co pé cambiado. Eles primaron a estrategia de sanear antes a estrategia de manter unha capitalización. E entón, naturalmente, podes ter máis deteriorado o teu activo e lucir os mellores fondos propios ou consumir capitais dos fondos propios e ir desinflando o acordeón dos activos deteriorados. Ben, aquí tedes o mapa. Por tanto, no mapa actual de España, das Caixas de Galicia, a Caixa Galega está nunha magnífica situación. Está bordeada ou limitada por Cataluña Caixa, con 79.000 millóns de pesetas, de euros, e por Banca Cívica, que é a Caixa Navarra, Caja Sol e outro, con 77.000 aproximadamente. Estamos no grupo importante despois de o Caja Madrid, La Caixa, e Caja Astur, Caja Extremadura e Cantabria, outro grupo que é sólido e que ten máis un bo core capital. Esta é a situación. Ben, ultimátum, poño aquí. Real Decreto Lei para el reforzamiento do sistema financiero. Consejo de Ministros del 18 de febrero de 2012. Isto aparece nas páxinas, se queredes entrar, do Ministerio de Economía e Facenda. Ben, primeiro vamos a ler, poñer en claro o que significa isto. A vertixinosa Axenda de 2011. Cando digo vertixinosa, quero dicir unha cousa. Poñer esta axenda significa, sálvese quen pode, porque é imposible conseguir tesorería, liquidar activos, vender sucursales redundantes, liquidar acciones sociais que tes en carteira en poucos meses, salvo que as vendas de saldo. Que a ten de decir, apoxa, quen quera vir aquí, vendemos a que precio, ao que marca o mercado. Isto é a estrategia que está marcando. Porque as necesidades de capital se vainas marcar, conoce naturalmente cada entidade, conoce perfectamente o 10 de marzo, e van pedir un 8% de mínimo, conseguir un 8% para entrar nun proceso que vai ser de bancarización. Porque se queres manterte como caixa, tens que ter un 10%, que non alcanza ninguén. 10% está fora de todo lugar. De feito, o grupo máis poderoso neste momento, que é o Grupo La Caixa, creou xa un grupo, o Grupo Caixa, o Banco Caixa, transferiu a súa carteira Criterio, que é unha carteira moi importante para as creacións industriais, para figurarvos, é como C por G de Caixa Galicia, pero a bestia, aí está as mellores empresas de España, en participacións moi importantes, porque la Caixa senta nos consellos de administración das principales empresas españolas, de todo tipo. Por lo tanto, desde marzo, e isto desde marzo calan como petos. É dicir, eles xa saben que valen dicindo como están, que non é ningún secreto, faltan 10 días para que se llevamos todo, bueno, non sei, que os 5, que os 6, que os 7, eso oín todo tipo de cifras. Para bancarizarse, para entrar nun programa de bancarización, hai que alcanzar o 8%. Para conservarse como caixas, hai que alcanzar o 10%. E, en condicións especiales, máis do 10%, que ainda está moito sin especificar. Ni sabemos tampouco cales serían esas condicións especiales. Ben, que é un estrés test desfavorable que no seu momento se vai a definir. Isto o 10 de marzo, pasado mañá. O 31 de marzo, que é o día seguinte, presentación do plano de capitalización, é dicir, teñen 15 días, se non teñen feito xa
en follas Excel e en follas Word van dados, porque isto leva o seu tempo. Supoño que estarán traballando xa as compañías de auditoría facendo isto, e os teñen xa guardado un caixón e estarán discutindo se non sería unha cousa absurda. Teñen que presentar o plano de capitalización, é dicir, o 10 de marzo vamos a saber como está e canto lle falta para chegar ao 8% a CNG, e o 30 de marzo fan a súa entrega no Banco de España do plano de capitalización para alcanzar ese 8%. O 30 de setembro se termina o proceso de capitalización, é dicir, ou chegas ao 8% antes do 30 de setembro, que vos me dirades desde o 30 de marzo hasta o 30 de setembro, que as vacacións polo medio e a xente irá a bañarse, pois me dirades como se van capitalizar cando van entrar todo o sistema bancario español a pedir capital en todas as partes do mundo. Oxe, por exemplo, dixo moi ufano, o presidente do goberno español, que viña de Qatar moi satisfeito porque os fondos soberanos catarís prometeron 300 millóns de euros para a capitalización das caixas. 300 millóns de euros non lle chega un dente a Caixa Nova de Galicia. Falase de 1000, falase de 1500, bueno, pois 300 millóns é o que ofrece o fondo de Qatar, facendo unha extrapolación para que vexades en que pode terminar a esta. Porque aínda no suposto de que houvese que pasar de 6%, que pode ser menor, a... Eu teño por aquí algún sitio feito... En fin... A 8, do 6 a 8, pois seguramente farían falta, por cada punto poden falar, según as minhas contas, uns 500 millóns de euros a posible. Por tanto, ainda que estuvese no 6, sería pois uns 1000 millóns de euros como mínimo, que había que axuntar como mínimo. Hai que saber as cifras, pero eu non está por no 6. Que había que axuntar antes de o 30 de setembro. Se o 30 de setembro non alcanzaron o 8% de capitalización, é dicir, recursos propios sobre activos ponderados por risco, culmina o proceso. Se non se culminou, entra o FROB e se procede a nacionalización. Entra o Banco de España, dá cartos, pon ese 8%, séntase durante 5 anos no Consello de Administración, que é unha intervención pública, naturalmente. Se o Banco de España entra, vímolo en bancos malos, en bancos, digamos, que estaban en quiebra, entra o Banco de España a gestionar a situación. Ben, se aquí non chegamos ao 8% do 30 de setembro, entra o Banco de España, séntase no Consello de Administración, que neste momento están tan silenciosos, algún momento terán que falar, por menos cando o Banco de España, e durante 5 anos se dedica a poñer eso en orden e abrilo para que entren os investidores que queiran a comprar por Banco de España. Vai estar 5 anos como máximo e a continuación ten que entrar inversionistas privados e salir a bolsa. E o 31 de marzo, dentro dun ano despois de presentarse o plan de capitalización, culminación definitiva da capitalización e sair a bolsa. Entonces, dentro dun ano prácticamente, isto pode estar en bolsa vía nacionalización do Banco de España, salvo que no intre, daqui a 30 de setembro, non teñamos acadado capital suficiente para capitalizar ese cingado. Agora, vos me dirades se un asunto tal envergadura é para que o Parlamento galego daí solo salga confusión e ruído en lugar de mensaxes claras, non haxa posicións claras e se dedica nunha pelea de corral que o único que demostra é un nivel político lamentable, pero en Galicia e en moitos outros lugares de España, sobre problemas acuciantes, que son problemas hai que plantearlos. Este é un asunto que debía estar planteado, debía estar en debate público, e non está por falta de información. E a xente ten información, e debería ter obriga a unha ciudadanía que votamos porque nos pretendemos informados, de informarnos como está a situación e que saída se ven. Ben, aquí está exigencias severas, requerimentos de capital, aquí está formulado polo Banco de España. Eu xa vos fixe un breve tal. Requerimentos de capital e calendarios, en junio e julio resultados da prueba de estrés, objetivo facilitar a capitalización de FROB cando non sea posible a capitalización por mercado, apoio financiero compatible con normas da UE, tal. E aquí acabou o asunto. Só quero dicirvos que neste momento o goberno español está nas plazas financeiras internacionais contando que vamos a aplicar a medida máis dura, de maneira que as normas de Basilea 3, cuyo cumprimento se exixirá na Unión Europea no 2019, aquí se van a exixir non só neste ano 2011, sino nun lapso de 4 ou 5 meses. Esta é a situación.
Ahora, abrimos o debate, porque isto naturalmente a partir de aquí eu sei tanto como a vos. É o único que me limitei a poser aquí nos campos de papeles e poñeros diante da mesa. Poderá a Caixa Nova de Galicia convocar os capitais para poder entrar e facendo un esforzo a xuntar, eu non sei canto, poñamos por caso 1.000 millóns de euros, que significa 3 veces máis que o que ofrece o fondo de Qatar, e salvarnos o proceso de nacionalización. Caso de que sexa así, é posible que aquí entren entidades públicas, podría entrar a Xunta de Galicia, podrían entrar as diputacións, podría entrar algún concello, o Concello de Coruña ofreceus, podrían entrar, ou sería considerado isto polo Banco de España e a vicepresidencia do primeiro goberno politización da entidade? Primeira pregunta está sin resolver. Caso de que isto estea limitado, ou ainda que sea complementario, aos capitais privados, convocación do aforro galego, hai clima suficiente, preparouse o clima, hai unha mensaxe clara á ciudadanía, aos impositores, aos que temos contas na Caixa de Galicia, suscribe usted, fágase usted accionista desta entidade porque queremos crear unha gran entidade financiera galega? De momento nin se empezou a evocar ese asunto. Os grandes capitais que hai en Galicia, que os hai, as grandes fortunas, estarían dispostos a dar aquí, digamos, unha proba de ciudadanía, da ciudadanía da boa, de compromiso do país. É dicir, eu aposto por esta situación, aposto por esta entidade financiera, ainda que tal vez, que eu non o sei, teña unha mellor alternativa, que teríamos que verlo. Vos decides, este é absurdo, non é absurdo. Eu quero recordarvos que cando Unión Fenosa foi absorbido por gas natural, houve un movimento aquí, capitaneado por a constructora San José, e en aquel momento por Inditex, que estuveron dispostos a facer permanecer a Unión Fenosa en mans galegas, e aquilo fracasou. Quer dicir, que eso está aberto, sería posible que fose así. Vai ser, tampouco sabemos, non é claro. E ainda que habería algún outro tipo de solución. Esta solución xa sería de terceira derivada, sería moi lonxana, pero tampouco sería descartable. Si temos en conta que o Banco Pastor ten un core capital de en torno ao 6%, é dicir, é unha entidade sólida, pero modestamente, é dicir, tampouco é unha entidade ni moi forte financieramente, é un tercio aproximadamente, o sea, é a mitade, perdón, dentro do sistema financiero é un tercio, é a mitade de Caixa Nova Galicia, pero cabería, tal vez, pensar en algún tipo de confluencia próxima ou lonxana, donde se crear unha gran entidade financeira alrededor destes dos núcleos. Por que motivo? Pois por un motivo moi simple. Por que vamos pensar que é máis fácil creer que a Caixa Nova de Galicia acaba sendo un banco de propiedade británica ou alemana e non que en Galicia haxe un movimento de recomposición de activos pasivos, sucursais e clientelas que conta xa cunha masa de maniobra importante e daqui nace unha gran entidade financiera? Eu non descartaría, ainda que eso quedaría en o apéndice número 1 das solucións. A primeira sería o plan de capitalización. E nada máis, isto era as constitucións que se me ocurren para que se vos parece, parece ben, pois pagades os vosos comentarios.